Imos falar de cartos, dos teus, os que reparte o goberno a quen quere e como lle peta. Dinnos que reparten subvencións para apoiar a cultura, o deporte, servizos sociais, a mocidade, pero sabías que moitas destas áreas reciben 0 euros? Hoxe, desmontamos a engano. Partimos de 611.232,45 euros, que foi o que se orzamentou para as subvencións de 2025. E así están repartidos. Deporte. O que máis subvencións leva o 40%. Síguelle vivenda e envelecemento, aínda que a maior parte desta partida vai para envelecer baixos lóbregos, a política da maquillaxe. Cultura e música. Importante destacar que as asociacións que non sexan centros culturais de parroquias e as asociacións de veciños quedan excluídas destas partidas, ademais de que o 100% da subvención de música vai tan só para 3 bandas. Continuamos. Servizos sociais. Debemos lembrar que a maior parte desta partida vai para a Cruz Vermella, quen sabe ese coxectivo de privatizar outro servizo público. Ademais, 0 axudas de concorrencia, é dicir que deixan fora a moitas iniciativas locais que levan anos prestando servizos a esta comunidade. Educación, que son as axudas para poder mercar os libros e o material escolar. E agora, a traca final, que hai de mocidade, participación cidadá, terceira idade, turismo e medio ambiente? 0 euros. 0. Nada. Un deserto. Pero ollo, sí, mocidade era prioritaria nos orzamentos, pero só no papel. Por se todo isto fora pouco, a maior parte destas subvencións foron dadas a dedo, pois 15 entidades beneficiáranse directamente, destacando unha asociación na que unha concelleira do PP é a presidenta, mentres que o restante foi otorgado mediante concursos públicos, repartido en 6 bolsas de entidades. Cal é a estrategia deste plan de subvencións? Onde está a igualdade de oportunidades? Non todos os sectores teñen acceso ao diñeiro público, e moitas axudas xa están dadas a dedo. É isto xusto?